Imos a ver algunhas posibilidades que nos ofrece a aula virtual para facer actividades interactivas. Moitas veces no colexio escoito dicir a xente que a aula virtual é moi fea ou que a aula virtual non permite isto ou non permite aquelo e temos certa tendencia a buscar todo tipo de ferramentas externas para facelas ou máis bonitas ou máis visuais ou máis non sei. Eu son un gran defensor da utilización das ferramentas institucionais, sobre todo porque adoitan ser software libre, están instaladas en servidores da Xunta de Galicia, co cal temos moito máis fácil garantir a protección dos datos, e por outra parte, as actividades que vos vou enseñar agora, o estaren feitas dentro da propia aula virtual, ofrecen unha posibilidade que outras ferramentas non ofrecen. Van estar feitas co que se chama elementos HTML, co cal, se algunha persoa ten que navegar de algunha forma alternativa, ou co teclado ou mediante algunha ferramenta de accesibilidade, esas ferramentas normalmente van recorrendo os elementos HTML. Se utilizamos unha ferramenta externa perdemos o control, mentras que se o facemos dentro da aula virtual, todas están integradas unhas con outras para que a navegación sexa máis simple. Polo tanto, estaremos favorecendo a inclusión dunha gran parte do alumnado que terá a posibilidade de acceder a estas actividades dunha forma máis sinxela. Vou vos enseñar un par de exemplos que preparei a partir de algunhas actividades que algúns compañeros me dixeron que necesitaban recurrir a ferramentas externas porque na aula virtual non se podían facer. Ben, aquí teño unha, como vedes, é un ditado de frases que funciona escoitando aquí un audio. Ayer comí jamón e algún que outro me lo comí. Bueno, no meu navegador xa nunha ventana distinta, dependendo do navegador escoitase xa aí. Tamén se pode facer facilmente que saia aquí unha barra de reproducción. Todo isto podese facer sin moito problema. Entón aquí poría a frase que escoitei, que dicía ayer comí non sei que. E despois damos a comprobar e avalíache, ahora vai estar mal, entón se lle dou a comprobar, dirame que non acertei. Resposta incompleta. Ben, outra diferente sería esta, tamén o mesmo. Todo parte de fichas que me enseñaron feitas con ferramentas externas e que eu traducín a linguaxe da aula virtual. Esta iría sobre o aparello respiratorio, consta nun par de vídeos que o alumnado ten que visualizar e despois encher con estas palabras nos socos correspondentes. Tamén esta se podería avaliar xa directamente aquí, comprobar, non teríamos que facer nada. É verdad que algúns sitios web tamén ofrecen esta posibilidade, pero habitualmente o alumnado ten que crear unha conta máis noutro sitio ou, bueno, algunha outra complicación. Aquí está colocada no mesmo lugar que teñen o resto das asignaturas, o resto das nosas actividades, e ademais vai todo automáticamente ao libro de cualificacións da aula virtual, co cal teremos todo moitísimo máis simple. E non teremos que facer como algúns dos meus compañeiros tiñan algunha folla de cálculo coas notas que sacaron na actividade que fixen neste sitio web, naquel. Isto faino todo máis sencillo. Por último, vou enseñar esta outra. Esta sí que foi un pequeno desafío. Mostraronme esta ficha que estaba feita tamén noutro sitio web, que consistía en que hai un puzzle cos resultados destas multiplicacións que hai que colocar. Xa que estamos falando de actividades destinadas a atención á diversidade, esta actividade é precisamente para ese alumnado que en cursos de primaria, terceiro, cuarto, quinto, vai un pouco por detrás multiplicando. Entón, isto ofrece a posibilidade de practicar a multiplicación dunha maneira un pouco máis motivadora, non? Entón, nada, iríamos colocando cada multiplicación 6 por 4 por riba do 24, 4 por 2 por riba do 8, 9 por 2 por riba do 18, 2 por 2 por riba do 4, 5 por 2 por riba do 10 e 3 por 4 por riba do 12. Se lle damos a comprobar resposta, seguinte. Terei outra pregunta aquí. No, entregar todo e finalizar. Claro, porque parte dun cuestionario unha pregunta. É posible que isto sexa un pouco engorro. Noutras webs das yo ok e xa está. Pero tampouco para tanto dar un par de clics. E aquí xa me diría correcta. Puntuación completa porque puxen todos ben. A súa resposta é correcta. Agora ides ver un extracto dun videotutorial que fixen para
axudar a algunhas persoas do meu centro a facer estas fichas. E veredes que, aínda que poda ter algunha complicación, é perfectamente asumible, non ten unha curva de aprendizaxe excepcionalmente alta. E despois teremos a ventaxa de que o estar traballando sempre dentro da aula virtual, o que aprendemos para configurar unha actividade vai nos a valer para configurar outras diferentes. E non corremos o risco que pasa a veces de que con outra páxina web que o día de mañá nos quiten acceso a unha cousa que estábamos afeitos ou que cambie algunha posibilidade. Bueno, recapitulamos. O que fixemos foi crear actividades interactivas que sexan un pouco interesantes en lugar da típica pregunta aburrida, non? Entón, recordo, vos entrábamos no curso, co usuario e contrasinal e pinchamos en activar edición. Entón, imos a facer, por exemplo, aquí na zona que puxen de exemplos, e así xa nos queda o exemplo aí colocado para cando queirades ver. Quedamos en que o que había era que engadir unha proba. Alguén o tiña en castelán e puña cuestionario, pero aquí tedo cuidado, porque este cuestionario é outra cousa, é para unha enquisa. Tedes que coller proba. En castelán, cuestionario. Castelán a enquisa non sei se sai encuesta ou tamén así cuestionario en francés, non sei, pero bueno, castelán cuestionario, en galego proba. Entón pinchamos en proba. Esa nos esta pantalla, coa que xa estuvemos traballando. Recordade que aquí só é como se fora a portada da proba. Entón aquí imos de poñer o nome, sí, veña, proba con preguntas interactivas. Veña, a descripción non é necesaria. Se pinchades aquí en opcións de revisión, nesta columna sería as cousas que suceden mentras eles fan a proba. Entón aquí en realidad xa está marcado, di que lle marca a resposta correcta según o fan. E despois, cando o acaben, tamén lle vai a dicir. Para un examen, o que nos interesa aquí durante o intento é quitar todas estas opcións. Vamos alá. Guardar e mostrar. Ata aquí todo tal e cual fixeramos. Ahora editar a proba. Hai veces que non estamos nesta mesma ventana e non vemos o de editar a proba. Entón imos aquí por este lado e aquí xa se ve tamén editar a proba. En caso de que non este aquí no centro, imos a buscarlo ali. Editar a proba. Aquí engadir nova pregunta. Entón o que vamos a escoller é arrastrar e soltar sobre a imaxe. Esta opción, arrastrar e soltar sobre a imaxe. Para tratar de facer, lembro vos que a actividade era unhas pezas de puzzle que se encaixaban sobre unha cuadrícula que tiña os resultados das contas. Ahora veredes a que me refiro. Entón, poñemos, eu que sei, contas, puzzle contas. Puzzle contas. Texto da pregunta coloca cada conta sobre o seu resultado. Ben, bueno, aquí poderíamos cambiar cousas, pero xa profundizaremos. De momento vamos a facer o máis fácil posible. Vamos a poñer de imaxe de fondo a cuadrícula cos resultados das contas. Aquí está. Bueno, esta imaxe podedela crear como vos sexa cómoda vos, ou co programa de dibuixar, ou podedes facer unha tabla no Word e capturar a pantalla. Eso sí, ten que ser unha imaxe, non un doc. Ou escribídela nun papel e sacadeslle unha foto, da igual. Eu fixena con este programa que se chama Inkscape, no que podes debuxar fun grabando según facía. E teño a cuadrícula, vedes? E aquí tería cada unha das pezas que nos van facer falta. Para min o Inkscape é moi cómodo, pero vos se tedes que aprender un novo programa e xa o sabedes facer co Word, bueno, pois facedes as tablas co Word e ides capturando os anaquiños de pantalla e guardadelos como imaxe. Ou repito, ou se non, escribidelo nun papel e sacadeslle fotos. Se vos liades facendo esas cousas coas imaxes, bueno, podemos facer máis en profundidade noutro vídeo. De momento non me vou parar neso. Teño aquí o fondo, ou esquecíame que tamén as podedes atopar en internet feitas, supoño, non o sei. Eu acabo antes facendas. Ben, entón, elementos arrastrables, pois é eso, os elementos que queremos que se arrastren por aí por riba. Entón voullos ir metendo. Vou meter a primeira das pezas, que lle chamei puzzle pieza 1. Aí está. Estas tamén as fixen eu dibuixando neste programa, no Inkscape. Poderíase facer en calquera outro, no que vos sexa cómodo, repito. Meto a peza 2. Peza 2.
meto a peza 3, bueno, vou facer un pouco máis despacio por si causar algún problema. Escollo un ficheiro, ora nesta ventana e se que asegurar que está en enviar un ficheiro. A mí xa me estaba, se non está, pois pinchades aí. A veces esta parte sae en branco, pois pinchades enviar un ficheiro. Dades este botón, xa non sei por cal iba, pola 3, creo. Se non era 3, ora cambio. Era 3? Si, era 3. Ora vou pola 4, o mismo para todas as pezas. 4. Poderíase facer de máis pezas, Eu fixe no de 6, máis que nada por non ter que facer moitos debuxos e ademais porque é a opción que xa ven preparada. 5 e por último 6. Vale. Ben. Bueno, agora, para que non sexa o exercicio tan facilísimo, aquí hai unha opción que pon arrastra os elementos ao chou cada vez que se intente facer unha pregunta. Está explicado un pouco raro. O que se refire é que, ora o veredes, cando metemos a pregunta, as pon en calquera orden, que non están ordenadas, para que sexa un pouco máis difícil de facer, porque xa é bastante fácil de por sí. Entón, agora é importante darlle aquí arriba actualizar vista previa. Pincho en actualizar vista previa. Entón, agora deberíame sair, pois ainda non me sae. Hai un momento que sae para colocar cada cousa no seu sitio. Zonas de solta, vamos a ver. Na zona 1 vou poñer a peza 1, na zona 2 vou poñer a peza a 3 non, a 2. Na zona 3. Vale, vai que facer isto antes, non o outro. O de vista previa daba igual non facelo agora. Ou si, penso que si, dadelle por si acaso, porque quizá se non lle dades a vista previa non vedes esta parte de aquí, e non nas poderíades colocar. E de momento non lle fagades caso a isto. Poderíase meter a man, este é o número de píxeles, meteríaslle, pois a zona 1 empeza no píxel 0, superior 0, pero non fai falta, porque se pode facer así, colocádela aquí, vedes, xa vos han aquí as pezas, entón, pois, este vai aquí, é o seu sitio correcto, esta vai aquí, 3x4, 24, 6, digo 3x4, 12, 6x4, 24, 5x2, 10, 9x2, 18 e 4x2, 8. Bueno, un dibuixo moi elemental porque o fixen aí a prisa correndo para facer o exemplo. Ben, entón agora, bueno, aquí dá algunhas opcións, podeselle poñer se poden intentar varias veces. De momento non me liaría, faría o máis fácil posible. Despois xa profundizaredes, xa podedes, en cuanto sabedes facer o mínimo, xa podedes investigar. Doulle a agardar modificacións, xa estaría, non ten máis. Ben, como vedes, na aula virtual podemos facer prácticamente calquera cousa que podamos facer noutro sitio. Simplemente temos que vencer un pouco esa barreira de que non sei de onde xurdiu, de que na aula virtual todo máis penoso e todo máis feo. Sí que podemos facer cousas ben interesantes.